Río da Ardaña supuxo un punto de encontro de 3 xeracións, tanto infantil, donde pois hai campamentos de verán. De feito, fai pouco houve un na Semana Santa, onde os nenos o pasaron moi ben, donde os maiores tamén se reúnen todos os fines de semana a xogar as cartas, tomar o café, botarse unhas risas, nenos tamén, porque teño unha nena tamén ben, e xente da miña idade, onde vimos a facer zumba, pilates, yoga, e non da miña idade, que tamén hai xente maior, nenos, de todo. Creo que foi un gran proxecto habelo feito aquí, porque necesitábamos un centro así para reunirnos. Levábamos moito tempo deseando ter un centro, un punto de encontro para festas, para reunións, para xuntarnos, para ter un sitio onde debatir, un punto de encontro, definitivamente. Eu creo que foi un gran investimento, a nivel de todo.